O Conservatorio no Principal é o nome do ciclo de concertos no que os alumnos do Manuel Quiroga realizarán audicións abertas ao público xeral. Deste xeito, preténdese compartir o talento dos novos músicos. Temos un elenco de músicos e de músicas magníficos aquí na cidade traballando, preparándose, formándose no conservatorio, e non estaría mal que de cando en vez pois se organizara algunha audición, algún concerto aberto ao público e no Teatro Principal. A idea xorde tras unha experiencia piloto no mes de novembro cun concerto que superou as expectativas da comunidade do conservatorio. Es una forma de acercar un poquito la música y nuestro trabajo a la ciudad, ya que el conservatorio, bueno, por la ubicación que tiene está un poquito alejado a veces para que la gente a veces pueda asistir a todas las actividades que realizamos. Entonces el Teatro Principal, bueno, nos parece un sitio estupendo, la verdad. Incluso, bueno, lo que comentábamos, lo del 7 de noviembre, que fue el primer concierto que hubo, fue un concierto de solistas y grupos de cámara, y la verdad es que tuvo una acogida incluso mejor de la que en principio esperábamos nosotros. Hoxe mesmo celebrouse o primeiro concerto do ciclo, cunha primeira parte dedicada á música clásica, interpretada pola Orquestra 1, e unha segunda parte a cargo da Brass Band, cun repertorio máis actual. As seguintes citas serán o 7 de febreiro cun concerto de música antiga e o 14 de marzo ca actuación das dúas bandas do conservatorio. Con esta iniciativa preténdese dar visibilidade ao traballo realizado no centro e achegar o alumnado ao mundo profesional. Pois é, de alguna maneira, unha posta en práctica así como moi rigurosa e moi seria do que vai ser a súa vida de músicos ao longo das súas profesións e do seu tempo, non? Moita xente non ten a oportunidade de salir á rúa dentro do conservatorio, entón este é unha opción moi eficaz para solventar todo isto, non? É a oportunidade que teñen todos para tocar con un público distinto a todos os pais e compañeiros que van ás audicións no conservatorio. A entrada é de balde ata completar aforo.